O proxecto Tándem é un proxecto de voluntariado interxeracional que combina o coñecemento, a sabiduría que teñen as persoas maiores ca inquietude e os coñecementos tecnolóxicos das persoas máis novas. Céntrase no tema turístico, de recuperar información que poida ser de interés a nivel turístico, pero nos que buscamos é un mapa emocional, porque recollemos información do patrimonio cultural pero tamén do patrimonio inmaterial, tipo lendas, historias que podan quedar xa na memoria das persoas máis maiores e que xa se están perdendo. Entón, iso, intentar recollelo, leválo a un mapa, ubicalo nun espacio para que sexa esa historia que se conta teña unha realidade ubicada nun espacio concreto. E despois, a parte máis nova do equipo, o que fai é volcar eso tanto ás redes sociais como á páxina web. A finalidade do proxecto é que ao remate teñamos dentro da páxina web do Concello un espacio no que se recolla todo ese mapa emocional con todos eses recursos que as persoas voluntarias foron recollendo ao largo destes meses. En un primer momento es juntar a personas más jóvenes con persoas máis maiores. Entón, claro, pues, ao final compartimos moitos momentos que eu, a verdade que non pensaba, porque xeralmente eu rodeome, evidentemente, de persoas da miña idade. Entón, pues, eso xa me enriqueceu moito. Ensíname cousas ou historias da miña poboación que eu non coñecía. Claro. Por outra banda, tamén, eu ao final estou preguntando ou buscando información no meu pobo de xente que vive por aquí e comparto tamén, non só con estas persoas, senón con xente do meu pobo. Ou coa miña avoa mesmo, que tuve que preguntar cousas acerca daqui da Barca e coñecín historias da súa vida persoal que me sorprenderon moito e me gustaron moito falar con ela. Pois somos 4 persoas, entón dividímonos en principio os diferentes municipios, pois Barbantes, Laias, eu busco información, busco que cousas hai para ver no meu pobo, no contiguo, e depois o primeiro momento o que fixemos foi anotar todos os sitios. Despois o que fixemos foi elexir un de cada lugar e buscar toda a información que podamos deso, para poder xuntala nunha web final e poñer toda a información. Vamos por os pueblos e collemos todas as informacións que hai, pois iglesias, cruceiros, pois os viños, as bodegas. Claro, hai moitas cousas que quedaron olvidadas. Eu sabía que había cousas, pero agora vexo que hai muchísimas máis. A ver, a min cando me ofreceron, a primeira dixen que sí, porque a verdad, o de traballar con xente de varias edades, pois a ti tamén che aporta cousas. Ai, a min sí, a min veume de maravilla. Traballar con esta xente, para min foi un luxazo. Porque eu metíame moito na casa. Entonces, como agora non vou traballar, na casa, pois como que me metía, e para min era como que me caía a casa encima. Entonces eu agora con isto pois fago cousas, vou a cenlle, reúnome con eles, pois unha mira unha cousa, outro dice outra, esta xente nova tú aprendes deles, porque por exemplo as técnicas estas dos ordenadores eu aí non teño nin idea. Entón esta xente nova enséñache a ti e eles tamén recollen cousas que tú sabes. Entonces estamos aí que bueno, eu estou encantada. Dame un subidón, porque isto que estou facendo, eu nunca na miña vida o pensei facer. Nunca. Por iso a min, isto a miña edad, traballar coa xente nova, de varias edades, a min diu un subidón.